Ouvimos? Sí. Bueno, pois como sempre, bo día e gracias por asistir a esta rolda de prensa dos venres que pecha unha semana de traballo parlamentario protagonizada de maneira clara pola celebración do pleno ordinario. Pero antes de entrar nesa materia, permitídeme que comece saudando a elección onte do novo Papa de León XIV, a quen desexamos os maiores acertos no seu pontificado, que estamos seguros repercutirá de forma moi positiva no conxunto da sociedade. Centrándonos xa na actividade desenvolvida esta semana, celebramos unha sesión plenaria na que, ademais da comparecencia dos conselleiros de Cultura, Lingua e Xuventude do Conselleiro do Mar, pois pudemos comprobar unha vez máis como o Bloque Nacionalista Galego volveu a quedar só no seu permanente non a Galicia e aos galegos. Neste caso, votando en contra de dúas iniciativas aprobadas polos demais grupos parlamentarios en beneficio, por unha banda, dos gandeiros galegos, que viron como os nacionalistas votaban en contra da rebaixa da protección ao lobo ao norte do Río Douro, logo dunha nefasta decisión adoptada polo goberno do señor Sánchez de incluílo no listado de especies silvestres en réximen de protección especial, o xa coñecido LESPRE. Por certo, unha rebaixa da protección ao lobo que onte foi ratificada por lo Parlamento Europeo, sorprendentemente co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego, pero tamén do eurodiputado do Partido Socialista Obreiro Español, que iso que, en fin, a chamada coordinación e a coherencia co voto a favor que fixeron os seus compañeros socialistas hai 2 días no Parlamento Galego, certamente reseñable. En segundo lugar, o BNG volveu poñer de manifesto a súa negatividade permanente votando en contra de defender as actividades industriais e de defender a xeración de emprego que se pretende impulsar na nosa comunidade autónoma. Neste caso, opoñéndose ao proxecto de explotación da miña de litio de Doade, considerado, como saben, de interés estratéxico para Europa e que conta co beneplácito tanto do Goberno de España como do Goberno de Galego e dos concellos afectados. Pero, como sempre, coa firme oposición do Bloque Nacionalista Galego do mesmo xeito que antes se opuxeron á industria da defensa, á industria forestal, o téxtil, o aluminio, o do automóbil e incluso ao turismo. E xa non digamos da campaña que están levando a cabo contra o proxecto de fibras téxtiles de Altri en Palas de Rei. Comeza a ser preocupante esta deriva negacionista na que está asumido o Bloque Nacionalista Galego, a primeira forza da oposición en Galicia e ao que o único que lle preocupa é opoñerse a calquera proxecto que poida supoñer un beneficio claro para Galicia. Coa bragante, por certo, de que están a demostrar unha carencia total de proxecto de país con propostas que poidan poñer enriba da mesa como alternativa a este negacionismo sistemático, non? Porque, como quedou de manifesto no pleno desta semana, a través desa increíble, casi delirante proposición non de lei que defenderon, pois seguen anclados no pasado, sumisos ao que ordenen os comandantes e comandantas da UPG e vivindo no seu mundo irreal con reminiscencias a eses principios ideolóxicos marxistas e leninistas que todavía suscriben. En definitiva, unha sesión plenaria na que o BNG volveu quedar retratado co seu non tanto á defensa dos nosos gandeiros fronte ao lobo como ao novo impulso dun proxecto industrial en Galicia. Dúas novas negativas que, por sorte, non van ter repercusión na sociedade galega gracias a que os galegos contamos cun goberno sensato e cun proxecto claramente definido para xerar riqueza e oportunidades para o conxunto da sociedade galega. E antes de poñerme a vosa disposición para atender as preguntas ou cuestións que querades formular, quixera facer unha reflexión tamén sobre o proceso que se está a seguir para a elección da persoa axeitada para a Dirección Xeral da Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia. Compre explicar que, como xa sabedes, a nova Lei de Servicios dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia para a Sociedade Digital foi aprobada neste Parlamento galego o pasado 11 de marzo. E entrou a vigor o 7 de abril, hai máis dun mes. Unha lei na que, por certo, aparece perfectamente recollidos os prazos para a renovación dos seus órganos.
E para dar cumprimento ao establecido e recollido nesa lei, pois imos ir avanzando en todos os trámites para completar ese procedimento dentro dos plazos conferidos. Así, o primeiro paso que se deu foi a aprobación pola Mesa do Parlamento das normas reguladoras deste procedimento de elección ao que seguiu o pasado luns o rexistro por parte do Grupo Parlamentario Popular da solicitude para iniciar o procedimento para a elección da persoa titular da Dirección Xeral da Corporación dos Servicios Audiovisuais de Galicia. Nese momento, o Grupo Popular, a través de quen vos fala, mantivo tamén unha primeira toma de contacto cos grupos da oposición para intentar consensuar un perfil profesional da persoa que ocupe a Dirección Xeral da nova corporación. Queremos que esa persoa, nos gustaría, que pudera sair elexida co maior apoio posible deste Parlamento e para iso precisamos coñecer a opinión dos demais grupos parlamentarios sobre o perfil que consideran máis idóneo que debería cumprir esa persoa finalmente seleccionada. Así, eu quero agradecer as aportacións feitas nun primeiro momento polo representante do Grupo Mixto e tamén as que realizou no día de onte o Bloque Nacionalista Galego, ante que, eso sí, considero necesario facer algunhas aclaracións. En primeiro lugar, o Grupo Popular puxo en marcha o proceso para a elección da persoa titular da Dirección Xeral da Corporación co obxectivo de cumprir estrictamente o que se recolle na propia lei e que, como xa dixen, prevé que todo o proceso este pechado en un determinado prazo. Hai que ter en conta que todos os trámites que hai que cumprimentar antes de que a votación da persoa proposta chegue ao pleno coa celebración de dúas comisións, unha para a votación e elección entre as distintas persoas que os grupos poidan propoñer e outra posterior para a comparecencia do que resulte elixido, polo que é necesario ir cubrindo as etapas pouco a pouco para chegar cos deberes feitos e dar cumprimento ao recollido na legislación nos prazos en ela establecidos. O que nos sorprende é que o Bloque Nacionalista Galego solicita agora unha ampliación de 15 días do prazo establecido pola Mesa do Parlamento para o rexistro por parte dos grupos parlamentarios das persoas que optarán a esa dirección xeral, que, como saben, remata o vindeiro martes 13 de maio. E todo isto coa excusa de poder negociar a nova dirección da radio e televisión públicas. Sorprende, en primeiro lugar, porque xa perdín a conta dos anos que se leva pedindo o cese ou a dimisión do actual director da actual CRTVG e criticando a súa situación de interinidade. Resulta incomprensible agora pedir unha ampliación dese prazo e eu creo que isto demostra que o único objetivo que parece ter no pasado o BNG era descabezar a corporación a toda costa sen ter sequera un posible sustituto ou sustituta que poñeran riba da mesa para superar esa situación. Pero que, ademais, hai case 2 meses que se aprobou a nova lei, que expresamente recolle todo o procedimento que imos abordar agora, polo que creo, sinceramente, que o BNG tivo tempo máis que suficiente para facernos chegar as súas propostas e que puidéramos telas sometido a valoración. A única justificación que se nos ocurre para esta solicitude de ampliación do prazo é un novo intento do BNG por boicotear e poñer trabas ao desenvolvemento da lei, máis que en colaborar na elección do mellor profesional para dirixir a nova Corporación de Servicios Audiovisuais. Unha marca máis, por certo, nesa loita incansable por non deixar facer e opoñerse a todo e negarse a todo o que signifique colaboración en calquera cousa que non se achegue ao pensamento ou non siga as liñas marcadas pola UPEG. Pero tamén sorprende que exixan que a persoa que ocupe a dirección xeral sexa independente cunha contrastada trayectoria profesional no xornalismo ou no audiovisual ou coa formación en materia de xénero. Nos agradecemos a chega, pero algo que xa está recollido expresamente na propia lei que o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Do mesmo xeito que esa lei tamén inclúe outros aspectos sobre a corporación que agora piden como gran novidade os nacionalistas. Refírome a cuestións tan importantes como a misión de servicio público da corporación, o pluralismo social e político ou a blindaxe da produción propia. Porén, volven a demandar algo que xa quedou fora da propia lei, como é a creación do Consello Galego de Informativos, un órgano que na nova lei xa foi sustituído polo Consello Asesor de Participación Social e profesional, que, lembremos, ten como objetivo a calidade, a profesionalidade e a independencia de información dos programas contidos e servicios dos medios públicos de comunicación audiovisual de titularidade
desta comunidade galega. Dá a impresión de que o BNG aínda non teña asumido que a páxina da aprobación da lei xa pasou e que agora estamos nun proceso distinto. É un proceso de desenvolvemento do propio texto normativo. En realidade, non están a solicitar unha prórroga, porque o que están a facer é dilatar a aplicación da nova lei logo de ter criticado reiteradamente a anterior de 2011 por obsoleta. Polo que eu pediría que se poñan ao día e se de verdade queren axudar a conseguir unha excelente Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, como queremos todos, pois que colaboren na selección da mellor persoa para a dirección xeral e dos membros que integrarán os órganos de dirección e administración desta entidade, pois agora mesmo colaborando nesa definición, nesa afinación do perfil profesional necesario para escoller o director xeral da corporación. Ogallá isto sexa posible, ogallá poidamos facer isto cun certo grado de entendemento e ogallá se antepoñan os intereses da corporación e de Galicia aos intereses partidistas de calquera formación. E, dende logo, o que non imos admitir é que simplemente eses intereses dilaten un procedimento que está establecido legalmente nunha norma aprobada por este Parlamento de Galicia. E, sen máis, poñome a vosa disposición por se queredes realizar algunha pregunta ou precisades algunha aclaración sobre os temas que vimos de expoñer. Vamos a ver, nos, volvo a repetir, estamos, foi para o que pedimos colaboración, para esa definición de perfil. En ese sentido, hoxe mesmo, entre os distintos grupos, teño contactado para manter unha nova reunión nos próximos días, probablemente, se a disposición de todos o permite, o próximo luns, e intentar o luns, pois, efectivamente, perfilar cales son as características que mellor definen o perfil profesional da persoa que debería de ocupar esta responsabilidade. E despois todos os grupos temos liberdade para facer as propostas, entendo que todos intentaremos facer unhas propostas o máis achegadas posibles a ese perfil previamente determinado e logo teremos tempo para falar durante todo o proceso de, pois si somos quen de chegar a acordos tamén en nomes concretos ou non, pero creo que sería botar o carro diante dos bois. Vamos primeiro a ver se conseguimos perfilar adecuadamente pois esas condicións que debería de cumplir, eses requisitos que debería de cumplir unha persoa axeitada para cumplir as funcións importantes que lle temos que encomendar. Sabe vostede que son unha persona enormemente optimista e, polo tanto, claro que teño confianza en que iso se poida producir, pero iso depende non só da vontade deste grupo maioritario, que a ten toda, senón da vontade dos demais, e, polo tanto, prefiro non prexulgar, aínda que recoñezo que esta petición de ampliación, pois, en fin, non vai no camino máis axeitado, pero aínda estamos a tempo de reconducir a situación, o galla que sexa posible que todo isto se faga con consenso de todos os grupos. Algúnha outra cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos en futuras citas.